Veña. Madrid, ano 1964. Un corredor calquera da Biblioteca Nacional. Milleiros de volumes de todo tipo e por cousas do azar, e despois de 150 anos perdidos, aparecen dous manuscritos de Leonardo da Vinci, os chamados un pelín antes. Veña, outra. Madrid, ano 1964, un corredor calquera da Biblioteca Nacional. Milleiros de volumes de todo tipo e por cousas do azar, e despois de 150 anos perdidos, aparecen dous manuscritos de Leonardo da Vinci, os chamados Códigos da Vinci de Madrid 1 e 2. Pezas dun valor incalculable nas que podemos apreciar o trazo da escritura do xenio italiano, tamén centos de bosquexos dos seus proxectos. Escribe sobre mecánica, sobre estática, xeometría ou mesmo un capítulo completo sobre fortificacións. Esas 500 páxinas representan un 15% do total das notas de Leonardo das que existe unha referencia. Unha vez máis, un achado casual rescata unha obra única. No Día da Radio, un medio imprescindible para informar, para acompañar, para comprender o mundo. Vale. Dímolo ben claro. Queredes unha seña para cando se iluminan os libros?